un blog sobre a vila de Pontedeume e, bueno, sobre a comarca, a través de historias coñecidas da vila, de fotos que estamos facendo por o povo e de historias persoais dos participantes tamén. Pois o objetivo é recuperar un pouco a memoria da vila, que aprendan a usar as novas tecnoloxías. Bueno, eles xa están aprendendo fai tempo, pero bueno, é outra maneira de que vayan, de que se vayan acostumando. Eu penso que é bo para autoestima, un bo traballo de memoria tamén. E bueno, eu penso que tamén eles mesmos están aprendendo cousas do povo, entre uns e outros, cousas que sabe un e que non sabe outro. Penso que tamén está aprendendo bastante. Comuniqué con Pedeome. ¡Ah, por favor! ¡Lo necesito ver todo! ¡Ay, qué lindo! Pois intereime a través de os servicios sociales do Centro de Maiores. Gústame a informática, gústame aprender cousas novas todos os días. E por eso viñen, pois para aprender cousas novas. Os jóvenes como eu, é a cousa mellor que poden facer. Ya sabréis el resultado. Hombre, ao principio sí, claro, pero como nos explica moi ben, con moita claridade, e nos repite o que teña que repetir, sempre nos repite, porque de un día para outro igual nos olvidamos do que nos dixo e tal, vamos repetindo e vamos aprendendo pouco a pouco, sí. Eu xa sei máis do que sabía, que non sabía nada. Pero yo recomendo de feito, As amigas que non teñen eso tal, estou dicindo yo sempre que veñan, que é unha cousa estupenda. Yo en este momento no participo con ellos porque está orientado siempre a la tercera edad, pero estoy cumpliendo la jornada de unos cursos de teleformación aquí en el centro de formación, y al ver el entusiasmo que ellos prestan a esta actividad, me presté voluntariamente a acompañarlos para completarla. La compenetración y la retroalimentación que tienen unos con otros por las convivencias de tantos años vividas aquí en este lugar tan bello, van fomentando la historia que plasma en la blogoteca.